foi aceptada por parte do Parlamento Europeo na Comisión de Peticións en relación aos falecementos que se produciron en Galicia nas residencias de maiores na primeira onda da vaga de Covid este mesmo ano. Como antecedente, eu quero lembrar que durante bastante tempo, nas primeiras semanas, xa desde antes do inicio do estado de alarma, advertimos da falta de medios humanos e materiais nas residencias de maiores, tanto Esquerda Unida como outras organizacións, colectivos, os propios sindicatos e as traballadoras. E hai que dicir tamén que o propio Consello de Contas xa viña advertindo previamente a Xunta de Galicia dos problemas derivados nas residencias privadas da falta de persoal, invitando a redactar e abrir expedientes en relación a problemas que se están dando antes do coronavirus. Sen embargo, non se fixo nada ante esta situación e, como sabedes, a mes de xuño, que foi cando Esquerda Unida rexistrou no Parlamento Europeo esta petición, había xa 294 persoas mortas nas residencias de maiores do noso país, nunha situación que nos definimos como abandono e vulneración de dereitos fundamentais. Algúnas desas persoas non foron trasladadas a centros sanitarios, pese a que o seu estado de saúde empeorou gravemente como consecuencia de infección por coronavirus. A evidencia se mostrou nas residencias que a Xunta chamou residencias COVID, nas que unha vez que se desmontaron, se atoparon ali ou había neses centros respiradores e outra serie de aparataxe que evidentemente se aplican a persoas que xa teñen un índice de gravidade nese problema pulmonar como eran as persoas que tiñan coronavirus con unha neumonía tan grave. Evidentemente esas persoas tiñan que ter sido trasladadas a un centro sanitario e nos entendemos desde Esquerda Unida que se vulnerou os dereitos fundamentais destas persoas maiores porque evidentemente non se lles tratou como a outros pacientes. Ademais, a falta de persoal que xa comentamos e levaban denunciando as traballadoras fixo que os cuidados, que siguen sendo denunciados ahora mesmo polas familias, non fósemos axeitados. As familias que tampouco podían acceder a eses centros sanitarios. Por lo tanto, no mes de xuño decidimos presentar ante a Comisión de Peticións esta iniciativa, esta proposta de investigación, tendo en conta tamén ese resultado de que se tiña admitido a trámite no xulgado número 3 de Cangas, esa denuncia na que se interpuxeron, na que se abriron dilixencias contra varios cargos da Xunta de Galicia, da Consellería de Políticas Sociais e tamén contra a delegada de Domus Vi España. Nese sentido, o día 5 de outubro, a Comisión de Peticións viu a comunicarnos a Esquerda Unida que aceptaba a trámite esa petición que tiñamos presentado porque atopaba que estaba dentro das súas competencias e que evidentemente era un tema importante que xa se estaba a estudiar os dereitos en relación ao coronavirus das persoas maiores e dependentes no ámbito da Unión e, polo tanto, o que ven de facer é abrir unha investigación preliminar que determinará como continúa este traballo. Neste momento está aberta a adhesións e nos imos trasladarlle a tanto os colectivos, xa o fixemos previamente, hai que dicir que no mes de xuño, cando presentamos esta iniciativa, informamos, no caso de Cangas, tivemos algunha xuntanza aos colectivos en defensa dos dereitos das persoas maiores e familiares que traballan aquí e, evidentemente, agora tamén imos trasladala ao conxunto dos colectivos e das persoas afectadas por si alguén quere sumarse, adherirse a esta petición. Entendemos que sería moi positivo, creemos que hai que facer forza para que o Parlamento Europeo e a Comisión investiguen esta situación porque verdadeiramente creemos que, desgraciadamente, a pesar do que sucedeu, a Xunta de Galicia non tomou en absoluto nota e non tomou ningún tipo de medida desde entonces. Desde xuño, cando Esquerda Unida presentou esta petición, faleceron 84 residentes máis persoas que viven nas residencias de maiores neste país, desde xuño 84 máis, que se suman aos 294 previos. Datos de onte da Xunta de Galicia están publicados na páxina da Consellería de Seguridade. Polo tanto, esta situación derivada da privatización do sistema de cuidados, da falta de persoal que tamén están a denunciar as traballadoras das residencias privadas, ten que ter unha contestación. E nós agardamos, desde logo, que este
esta investigación por parte da Comisión e do Parlamento sirva para que a Xunta de Galicia mova ficha e teñamos, desde logo, unha situación no cuidado dos maiores que respete os dereitos fundamentais destas persoas.